Ola, son Héctor Tejón, este é o primeiro vídeo do meu novo canle de YouTube que decidín chamarlle Tronco Parlante, por isto, bueno, que agora vos vou comentar. Eu non sei se queda moi ben dicir o que un é deixa de ser o que nos asignaron na nosa formación, neste caso sociólogo, politólogo, dende fai uns anos esta parte escleroso, padezo esclerosis múltiple, eso cambioume a vida, dei un xiro de 360 grados, non? Xa, no meu caso, bueno, afectoume a enfermidade, bueno, as mans, bueno, non as mans por as unhas non se voltaron negras por ter esclerosis múltiple, pero afectame as mans, as teño dormidas a diarias, 24 horas do día, e as pernas para camiñar, o tema do equilibrio, pois bueno, non podo camiñar aquí na miña casa, pero para practicar a cidade, o que chaman espazo público, que eu non sei o que é o espazo público, como di ese gran profesor que é Manolo Delgado, necesito, móvome no que eu chamo un carretillo, non? Unha cadeira de rodas, bueno, un scooter eléctrico, non? Para ser puntuais, non? E para ser certeiros na definición. Ao longo deste ano, de todo este tempo, como vos dicía, bueno, eu personalmente antes xa, bueno, fixemos cousas políticas, con moitas compañeiras e compañeiros, temas de desafiuzamentos, na universidade, bueno, tema da LOU, bueno, moitísimas, estábamos na loita por un carra, a verdade, sempre que podíamos, non? E non ia a ser menos, non? Con esta condición que penso que ninguna das persoas que padecemos escollimos, que nos, repito, cercenou parte da vida, nos mudou a vida, pero non por iso vamos morrer ou vamos dicer que non a ninguna das posibilidades que temos ante nós. Bueno, eso que chaman el capacitismo que nos sinala, desto tamén gustaríame falar en algún que outro vídeo, do capacitismo que nos chama minusválidos o discapacitados. Somos menos capaces, non sei exactamente de que, quizás de non matar mujeres, por sorte, somos menos válidos, pois non sei para quen, para el capital non somos válidos. Bueno, pois dos orgullos, o sea, non son capaz de matar a ninguén, non son capaz de agredir mulleres como unha parte nada desdeñable de pirolismo e masculinidades hegemónico-patriarcais, son menos válido para o capital porque son unha carga social, ou moitos nos ven como unha carga social, non? Cando temos unhas potencialidades, unhas formas de mirar, unhas formas de estar inmensas, que creo que nos axudan a todos a o lugar onde vivimos. E como vos digo, xa para non enrollarme moito máis, inauguro este canle que din en chamar Tronco Parlante, non? Porque sempre falaba con algunha amiga, algún amigo, non? Que moitas veces, antes desto del coronavirus, que tamén falaremos disto, íbamos por aí a tomar algo ou baixábamos a ir e tal, que nos, a xente que vamos en cadeira de rodas ou que temos problemas de mobilidade, somos, pregando esas verbas que me deu ese gran filósofe que é Paul Beatriz Preciado, somos seres asexuados por la sociedade, non solo estamos vivos de cintura para arriba, non? De cintura para baixo non existimos, non temos nada, parece que non temos afectividades, non temos sentimentos, non temos pulsións, non temos, entre comillas, iba a dicir instintos, pero que tampouco son instintos. Non temos eso que moitos que nos gusta o deporte como a NBA, decimos el calor, el picorcito, non? Pois sí, que somos cuerpos que funcionamos de outro xeito, que estamos na vida de outro xeito, pero que temos tamén as nosas pulsións sexuais, afectivas, sentimentais, sociais, políticas, éticas, bueno, milleiros de cousas que todas e todos vos seguro que compartides dende un ou outro lugar, dun ou doutro xeito. Sen máis, agardo que este sexa o primeiro de moitos vídeos, que dependerá de se vos gusta o contido que vos vou ensinando nestes tempos, se nos podemos atopar, falar, bueno, suxerir cousas, que temas tocar, que fotografías ou que vídeos gravar, que sea o máis interactivo posible, porque ainda que non o creades, nestes momentos de confinamento, para moitas persoas o estar confinados non é nada diferente ao que foi a nosa vida ata non fai moito, non? Esa realidade. A diferencia que a día de hoxe, pois moita desta contorna fomos alonxados os límites os bordes da sociedade, os límites
do interese da visión político-social. De feito, aquí se importan os corpos económicos, bípedos, hexemónicos, verticais, como de Polver a Preciado, e productivistas, sobre todo productivistas. O sea, hai que ser productivo nesta vida. Nesta movida da pandemia e do confinamento, pase o que pase, non tes que deixar de producir ou de consumir. Da igual, que te contaxes, que teñas a familia enferma, que non te atendan na sanidade, que sexa un auténtico caos todo o que fixeron depredando a atención primaria, da igual. Ti e eu tamén, a pesar de ser, como digo, unha amiga tolleito, temos que producir e que consumir. E sempre estar 100% aí, dispostos ao que comande demande o capital. E, inda por riba, o argumentario é brutal, en fin, péchase dun xeito escandaloso, porque se as cousas van mal, se hai un disparo de contagios, de quen é a culpa? Miña e túa. É a responsabilidade individual. É increíble, nós non temos absolutamente nada. Bueno, sí, paciencia para esperar, que desto falaremos nas colas, as clasistamente chamadas colas da fame, que non son máis que colas da carencia da necesidade, que xa se están vendo en todas as cidades do Estado español. Sen máis, pretendía que fora breve esta carta de presentación, pero bueno, teño bastante incontinencia verbal. Bueno, ata aquí. Bueno, unha das marcas que quería que fora deste pequeno canle, que é tronco parlante, ou que quero que sexa tronco parlante, é esta uña que me debullou unha amiga, que así a vedes como anarquía, así vedes como V de vendetta, e sabedes, así a vedes como V de vendetta, para arriba, é anarquía. Porque a fin de contas nesta vida, sí, sei que non é realizable, pero os compañeiros e compañeras anarquistas, si no hai caldo anarquista, non hai posibilidad de lo imposible. Nada máis, agardo vos aquí sempre que queirades, se vos gosta, pois será un placer estar convosco.